facer de Galicia un lugar mellor. Iso é o que está a conseguir o proxecto deportivo e de inclusión social Sana. A Asociación Agan deu a coñecer estas actividades cunha presentación na Estación Náutica Palmiras, Cuba. Para apoiar ao final que convertir a Galicia nun destino, nun lugar onde se poda vivir o deporte calquera que sexa a túa situación. Teñas minusvalía, non teñas minusvalía, teñas dificultades para facelo. O que queremos é que Galicia este aberta e accesible para todos. Trátase dun proxecto financiado con fondos Erasmus Plus, no que participan entidades de 3 países, Francia, Portugal e España, todos cun claro obxectivo: facer que o deporte sexa accesible para todos, polo que ademais presentaron o selo Calidade Sana. Un selo de calidade a través do cal podamos identificar cales son as instalacións para facer actividade deportiva que estén adaptadas para persoas en situación de discapacidade. Dende a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade resaltaron a importancia deste tipo de proxectos, porque existen, din, máis barreiras que as físicas. A barreira psicolóxica. Hai moita xente que pensa que a persoa con discapacidade non pode participar en actividades relacionadas co mar, non? Que a persoa con discapacidade ao final ten que vivir de espaldas ao mar. Levamos 10 anos traballando con ele demostrando que as persoas poden participar e ademais é con un gran número de persoas. Tamén se quiso resaltar a importancia deste proxecto para o turismo en Galicia. Que estas iniciativas fan grande a Galicia e contribuyen a que Galicia sea un destino náutico, inclusivo, un destino intelixente. Temos que criar os nosos fillos na idea de que hai que compartir e hai que facer todas as actividades pensando en que todo o mundo poda participar en elas. O vindeiro 21 de setembro, o equipo Sana Galicia viaxará ata a Bretaña francesa para desfrutar da semana deportiva Desafío Sana, unha semana na que as persoas con discapacidade poderán sentir o mar sen barreiras.